Volvemos a falar de Sogama. Probablemente reiteraremos argumentos, pero é que hai que reiterarlos. As cousas nunca pasan por casualidade, e como xa teño repetido moitas veces, non pasan por culpa da incapacidade dos membros do goberno, senón que sempre detrás está a clave do negocio e da corrupción. Anúnciase unha próxima subida da luz, nos últimos 5 anos un 70%. Por que neste país temos a enerxía máis cara de Europa? E por que neste país as eléctricas duplican os beneficios da media europea? Precisamente por unha suma de cousas como esta da que estamos falando hoxe, dos privilexios do monopolio eléctrico neste país, no monopolio elaborado a base de BOE e de DOGA. De BOE e de DOGA que fai o Partido Popular con decisións unha tras outra que, evidentemente, teñen o poder de que non saian a luz pública, o poder de que nos medios públicos de comunicación non se fagan programas verdadeiramente que sexan un servicio público explicando como nos estafan unha e outra vez as eléctricas, que a complicidade do Partido Popular, co DOGA e co BOE. E a partir de aí, o resto é explicar unha realidade que se explica cos contratos adxudicados unha e outra vez sempre a Unión Fenosa Gas Natural, unhos contratos ruinosos para o interés xeral, unhas primas eléctricas que pagamos todos para queimar e para contaminar, en vez de ter un sistema de recollida do lixo, de xestión do lixo, racional, baseada nos principios, que se din por lei, tiñan que se que defender. A partir de aí, explicado a raíz do problema, que non é máis que a corrupción e o negocio, o resto é facer propostas se se quere cambiar. Se se quere cambiar, hai propostas a medio e longo prazo que o cambio do sistema, e hai propostas a corto prazo que as que nos, que a nosa emenda tratamos de propoñer, que é a extinción do contrato con Unión Fenosa Gas Natural. Por que é ruinoso? Por o interés xeral. A conversión dos préstamos subordinados en ampliación de, en capital, facendo unha ampliación de capital, porque iso vai a propiciar que non se teña que devolver 25 millóns estes anos 2017 2018, unhos préstamos subordinados que xa no seu día foron criticados dun xeito demoledor polo Consello de Contas porque se decía que eran onerosos para a facenda pública, tan onerosos que no ano 2012 se cobrou por parte da Xunta de Galicia de Unión Fenosa 2,5 millóns de euros de intereses por esos préstamos subordinados. Pois nos propoñemos que se convirta en capital, como xa propoñía no seu día o Consello de Contas, para non ter que devolver deso, pois que precisamente é unha das causas da subida do canon do lixo. Pedimos tamén retirar o plan de viabilidade, porque o plan de viabilidade está baseado nos cambios legislativos na retribución das renovables. E hai un real decreto que está en trámite e ainda non está aprobado definitivamente. Como se pode facer un plan de viabilidade sin saber o contido final deste real decreto? Hai que aplazalo, cando se coñece o real decreto, hai que volver a facer un plan de viabilidade. Por lo tanto, claro que hai solucións, hai que ter vontade política, e hai que ter vontade política de deixar de favorecer de unha vez por todas a Unión Fenosa e a Gas Natural. O Partido Popular estivo enganando, dicindo que había un informe presuntamente favorable da Unión Europea sobre Sogama. Eso é mentira unha vez máis. Ese tal informe hai que lelo para ver que en ningún caso é favorable. Todo o contrario, o informe da Unión Europea di que este é un desastre medioambientalmente. Só di que coa posición de partidas significou alguna mellora. Pon de manifesto este informe os incumplimentos de Sogama respecto da reciclase, tanto dos objetivos previstos, previsión inicial de Sogama, como das directivas europeas. Por exemplo, a previsión era do 25% en envases lixeiros, e no informe da Unión Europea ponse de manifesto que só é do 7,7%, porcentaxe moi alonxado do mínimo do 55% que exixen as directivas europeas. No papel só se recicla un 21,3%, menos da metade do objetivo marcado no 2011. A análise da planta contida no informe, página 35 e seguintes, pon de manifesto que se está operando no punto máximo da súa capacidade, que a reciclase é menor da prevista, que a recuperación e valorización dos residuos orgánicos en Galicia é moi limitada e a situación do complexo Sogama non é óptima.
Por lo tanto, confre cambiar de políticas que en la mano del Partido Popular está. Muchas gracias.